Que tal, señoras e señores? Son as 6:25 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Xa sei que son moi pesado coas cousas que digo, pero, por favor, seguídenos nas redes sociais. @Voltas co Prato, e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas maravillosas. Ademais, hoxe contamos coa queridísima deusa. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Merchi Rodal. Un aplauso para eles. Sí. Ya sei o que estades pensando na casa. Hoxe temos o privilexio, a honra, o prazer de ter connosco a deusa das tortas. Pensei que era eu. O privilexio. No. Pensei. Tienes o que hai que aguantar. Eu son atrecho. O que hai que aguantar. Son outra Xa pota. te dixen moitas veces que eu creo que desgravamos por terto ou algo, Non, en serio, eu creo que parte do meu sueldo págase parte. co que desgravan de ti, sabes, co que nos dan. Bueno, como estades? Moi ben. Ben, todo ben. Estamos a Venres, parece que vai comezar a fin de semana, así que temos algo especial, e tendo aquí a Merchi despois dunha semana na que Xulio non fai máis que gañar, volver a gañar. O deus das gañanzas. O deus das vitorias. Había que traer algo espectacular como que nos trae María de Ordes. Hola, son María de Órdenes. Gustaríame facer un postre de merengue porque me gusta moito a rapira. Gustame os pasteles, gustame tartas, gustame de todo. Nunca me sale ben o merengue. A ver se os cociñeiros me indican como se fai. Saludo ao meu fillo que está hoxe de cumpleanos e ao resto da familia toda. Un beso para todos. E un bico para María, que está connosco no Voltas co Prato. E para o seu fillo, miren. E veña merengue. Va, a programiña nos espera. Bueno, que máis. Isto é o meu, o merengue é o meu. Isto é o que me gusta a mí. Meu Deus. Bueno, ele dicía que quería merengue, quería algún postre, algún doce sobremesa, e hoxe voulle pedir a Merchi Rodal que nos explique primeiro que é o que vai facer. Eu vou facer unha sobremesa espectacular con merengue. Tes toda a presión hoxe, Farei co poida. É que tes toda a presión porque xa sabes que hoxe Xulio é o imbatible. Sí. Pero facemos unha sobremesa. No, incluso onte que estive en todo o programa, perde Xulio seguro, isto vai ser un desastre, isto non vale para nada. Toma. Efecto rebote. Efecto rebote. Bueno, vas facer un merengue... Unha torta espectacular de merengue e despois a vou a rechear con moitísima froita de tempada. Perfecto, gústame e creo que é unha proposta claramente gañadora, Xulio Mato. Bueno, pois eu vou polo segundo premio outra vez. A ver, como se onte, torna ao ¿no? final. Sí. Mira, vou facer un bocadiño de merengue. Pequeniño, pero voulle meter un poquinho de chocolate tamén. É que así non mal, porque despois, claro, é que... E sal, Sal, por qué? porque me dá gana a min. Vale. É unha masa follada. Bueno, así é... E voulle botar un poquinho de cacao despois. Algo máis? No? No? Joder, parece pouco. Teño 20 minutos. De verdade. A ver se hoxe, se a quinta vai a vencida, perde dunha vez. Señoras e señores, cociñamos con merengue, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, imos alá. Bueno. Aí, ese aplauso, dale un aplauso ahora, Xulio, aplaudir, home, que xa que estamos aquí, que lle aplaudan, polo menos. Podedes aplaudir máis, se queredes. Bueno, mira, o primeiro de todo vamos a facer os bocadiños, vale? Vale. Como os queremos facer no momento sin trampa, o que vamos a facer é... Pero aquí nunca facemos trampa. No, sin maxia, quero decir. Sin No sé, maxia. Sin maxia. que fala aquí, No, dicen, sin maxia. O que vamos a facer é estiralo, vamos a guardar este para outra cousa, e vámoslo estirar ben estiradiño Eso. a masa follada, Vale. para que se nos faga rapidamente, vale? Moi ben. Entón. vamos a Bueno, botar teño un unha poquinho cousa de que harina. contar, Xulio. Bueno. Moi importante. Eu ainda non creo, Hoxe, Atención, Galicia, atención, Esto non se Oxe. repite, hoxe fixen eu completamente 100% sen axuda de ninguén a miña comida. É que... serio? E agora ven a... Aplaude, imagínate. Sí. E agora ven a pregunta. E que fixeche para... Vale, eso queda para outro día. No. Tampouco hai necesidade. No. Hai necesidade de explicar que fixen un arroz con tomate e ovos. Tampouco hai Que dixeche? Arroz con tomate e ovos. Ah, bueno, e o arroz non estaba cocido e o tomate non estaba fritido. No, en serio. Fixeche todo ti? Todo. Boa. E os ovos tamén, os ovos non os fixen fritos, fixenos á prancha así para coseu o vaporciño, para que se gallase ben,
sabes? Para que non salpicara. Non para que non salpicara, porque é máis sano, Xulia. Moi ben. Son un home moi atlético. Eres fit. Sí, son moi fit. Bueno, pois moi ben, pois eu daría outro aplauso a Cañotas, porque isto non se vai repetir, E así, mentras eu remato de cortar, mira, xa teño a base dos meus pasteliños. Moi ben. Fixéchelo con este molde, que estábamos aquí... Con ese molde, porque vamos a facer... de cachondeo e tal, despois pero podemos volver a amasar. Espera aí. Pero foi con este molde. É unha masa comprada, sí, con ese moldiño. Pic. Mira, o merengue despois vai vos explicar, Merchi, como se fai. Non é nada complicado. Hai que ter en conta 4 cousiñas, ou 3, ou 2 cousiñas máis ben. Mira, isto ahora que vamos facer é... Dixo, hai que ter en contra 4 cousiñas ou 3 ou 2 dúas. máis En ben. realidad, no, estaba pensando, digo, con 2 cousiñas que teñamos en conta xa nos vai valer, vale? Vale. Mira, entón agora isto, vámoslo meter no forno a uns 180 graus, 10 minutos. Tempo real, vale? Moi ben, pois veña, Entón, imos ao forno que alguén con nos avise cando pasen os 10 minutos. Queres algún son? No. Dame igual. Aquí hai que pedir. Ese, por Ese, exemplo, veña, veña. va. Pois imos ao forno con Xulio Mato, 10 minutiños, 180 graus, dixeches. 180 graus. Veña, vamos con Aí Merchi está, Rodal, coa 180 deusa, graus. sí, a deusa, fixadevos, fixadevos. Ela. Vouche dar algún truco para facer merengue. Xa que A min- empezache a min co ou a arroz toda con Galicia? ovos, A min ou a o toda seguinte é o merengue. Non é moito máis difícil. Que facer o arroz con ovos, vale, perfecto. Poucos ingredientes. O primeiro, as claras teñen que estar fora da neveira, que non estean frías. E ao separar xemas de claras, non pode haber nada de xema na clara. Nin nada de graxa no bol. Nin nas varillas. Ten que estar limpiño. Eso xa é moi complicado. Ovos a temperatura ambiente. Sí. E ao separar xemas de claras, separalas ben. Que Sí. non haya nada de xema na clara. É que Porque senón que non despois haxa nada de non bota. manchado, é que este todo perfecto. Que este todo limpiño, que non haya restos de manteiga, por exemplo. Eso sería culpa de Xulio. Que Non é nos tan chame difícil. a xente da casa, 664-483-419 é o teléfono da Voltas, co prato que podedes chamar e comentarnos se facedes postres, sobremesas que leven merengue, que é o protagonista do día de hoxe. E recordade que repartimos cartiños, Merchi, 50 euros dunha vez. E de 50 euros doutra. Aí está, no Voltas co prato da Televisión 12. Merengue. Bueno, agora aquí temos 200 gramos de azúcar moído e 2 culleradas pequenas de maicena. Vale. Ajá. Mira, mola un montón. Fariña Mira, milla. igual na casa vos dades conta que cando a Merchi lle falan por aquí, ela cala. Porque non dá feito dúas cousas, sabe? Ela é moi boa facendo postres, pero o de falar Hai que escoitar. é escoitar a Ti veces. non te dixeron que cando che falan tes que escoitar. Sí. Fálame, eu escoito. Moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, agora, montamos primeiramente as cato claras, cun Vale. chisquiño de sal. A temperatura, a velocidade suave, Por que leva fariña milla eso? para que estabilice mellor o merengue. Vai a ir ao forno, Como? Vai ir ao forno, merengue? vai ir ao forno o merengue. Vale, vale. Entón, poñemos A ver, aí. vendo así non parece complicada, Non podemos decir que sexa algo moi difícil. Nada, é botarlle simplemente. É precisas un bo batedor de varillas. Sí, non? eso é das cousas máis importantes. Así como moitas veces che podo dicir que o batedor de man pois sirve para o merengue, bater É moito claras a traballo. punto de neve, É moito traballo. tes que batir a velocidade alta, ahora é o momento de darlle ben Dalle, dalle. e conseguir a firmeza boa. Aí está, un pouco de merenguiño para este momento, non? Un pouco de Bueno. merenguiño. 200 gramos de fariña, o sea, 200 gramos de azúcar moído e unha cullerada de fariña de millo. Vale. Pero xa está, o sea, igual a xente na casa non o percibe ben, pero xa está collendo corpo, non? Sí, xa vai... agora hai que subir a velocidade. Pero vai máis rápido iso. Mima! O azúcar ves como vai collendo brillo e vai Sí. collendo corpo. E despois, no último momento, podemos aromatizar. Pois digo unha cousa, eu sempre tiña na cabeza a idea de que era moi complicado No. facer este tipo de cousas, pero non parece difícil. Non parece moi No, difícil. e menos tendo unha batedor de batedora como varillas. esta. Que nos falta o último? Un poquinho, mira, bate ti, dalle. Bueno, Mira. bate ti. Aí vai. Bate ti, mira. Vainilla. Bueno, estilo, clase, elegancia. E un pouquiño de vinagre. Isto é o mesmo para estabilizar, vale? Para que o merengue quede ben bonito, brillante e quede consistente. Bota aí, veña. Listo. Ahora dalle. Estás tenso, cañotas. Podolle subir a velocidade? Súbelle. Ahora ten que quedar moi consistente. Vouche enseñar o que vai a quedar, mira. Porque tiñamos que estar como 10 minutos batendo. Bueno. Imos chegar a isto. Vale, espera. Non hai moita diferencia. Vale, Pero ten que este quedar merengue, así. claro. Vale, estate Mira. quieta que o están vendo na casa.
Aí. Vai quedar así, a ver, colle un pouquinho. Mira. Hola. Ahora, de todas formas, a este voulle dar un minutiño máis, vale? Podo comelo? Sí, toma. Buah. O que pasa é que Así? non vai... Ten maicena, ten fariña de millo, entón vas a notarlle o resgusto da fariña. Isto ten que ir ao forno. Proba. Entonces como despois? Mellor. Vale. No, que coma ahora, que é un enchedoiro, da igual. No, vale. Merengue, se fora sin a fariña, sí que se pode comer así. que coma Vamos a deixar que ela quere así. Isto que fago con isto? A ver. Deixame pa aquí, que voulle dar como montei fai un ratiño, Vale. voulle dar un pouco máis, vale? Dalle. Pero mira esa diferencia. Aquí Sí, este xa está super montado, a Claro. verdade é que sí. Voulle dar un pouco máis. Eu creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada. A ver que lle parece o merengue de Merche Rodal. Que veña, por favor, María de Ordes, un aplauso para ela. Hola María, que tal, como estás? Estás ben? Sí. Bueno, benvida ao programa dos merengues. Bien allá. Ben allá. Bueno, chiváronme que eras lerpeira. Bastante, Bastante lerpeira. bastante largo. Pois hoxe estás no sitio indicado, porque aquí vamos a facer postres, sobremesas, somos así, somos así. Bueno. Vamos ver a de Xulio Mato, veña, Está moi arrímate aí ben. a él, pégate aí adiante a él, e que che Bueno, explique... benvida. Hola. E que che Mira. explique como vai perder hoxe. Bueno, non vou perder. Non vou perder, xa Claro, se verás. ten que decidir ela. Bueno, A ver, se ten a ver, decidir ela. hasta que Pero probe. ti tampouco, eh? Vale. Bueno, mira, aquí estou facendo unha cremiña de crema de chocolate que vamos a facer unha especie de ganache que vamos montar despois, vale? Iso é crema de chocolate a velás? Eso é, é unha crema de chocolate de velas que hai en todos os supermercados, Sí, vale? home. E vamos facer En unha todas as cremiña un casas. poquinho máis lixeira desta para que canata despois nos axude a montar. Entón, vamos a disolver ben. No forno teño xa unha masa follada que vai ser a base. Despois vai lavar a chocolate, despois vou facer uns montadiños de merengue tamén. Vale? Entón eu penso que che vai gustar. Que che parece, María? Como ves? Penso que vai. Ten boa pinta, sí? Ten boa pinta, ten. Bueno, gracias. Gracias. María di poucas cousas, pero é clara. Pensas que ben? Eu penso que Vai, Bueno, pues por mira. vai. Pois vamos deixar a Xulio Mato aí. Mira que chocolate, Mira. mira que sí, pinta. sí. Vamos deixar a Xulio Mato aí co seu chocolate e vamos Chocolate, ir con Merche. Vente, María, vente comigo. Vale, Hola, vale, María. vale. Hola. A ver, Eu estou facendo un merengue, estou facendo unha especie de niño. está bonito, eh? Parece un niño dun paxaro. Sí, sí. Facendo así, que quede bonito e vai a ir ao forno. Unha horiña, pero a temperatura moi baixiña. E despois, cando saia do forno, aí dentro imos poñer queixo crema, batido con un poquinho de azúcar, marmelada e moitos froitos de tempada. E Xulio di que vai gañar el. Xa verás. Xa veremos, despois isto se proba e xa Por está. favor, mire pai, se és larpeira, máis larpeirada que eso, Eso hai que tomar moita Será pastilla. por las Luca. peras, pero pero Hai que probar Hasta que despois. probe. Claro. hasta que é dura, é probe. implacable, eh? Impacable. É como o xuiz Caín, eh? Home, É sí. a razón por diante. A razón por diante, pois, María, despois de Sí. saber o que sabes, cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis? Claro, ahora vale. Hasta que probe. Que esa a frase máis repetida por Sí. María hoxe vai ser hasta que probe. Si non xa Hasta veredes. que probe. Moi ben, pois vouche pedir que vayas á Que zona de corte que as sufridores. frutas que me gustan. Gustanche? Bueno, pois Pero- vamos a dar de momento un mini pero punto a a ver, Merchi. Vamos sí, a dar un mini de punto. momento Veña, mini punto para Merchi e María ten que ir ali á zona dos sufridores e despois chamándote, vale? Por aí Moi ben. detrás. Veña, un Vale. aplauso para María de Ordes que está connosco no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Quedamos con Merchi Rodal, eu creo que isto xa, que? Ao forno. Claro, podemos darlle a forma que queiramos, pero fixen así de niño para despois nese oco aí no medio poñemos o recheo. Moi ben. Vale? Entón, Vai estar entre hora e hora e cuarto no forno a temperatura moi baixa, a 100 grados, 110. vale. Se vemos que o forno non pode dar unha temperatura tan baixa, cociñaríamos o merengue coa porta un pouquiño aberta. Ah, súbelo máis e abre. Que boa idea, eh? A temperatura De mínima verdad. que teña o forno. Estes trucos non nos dá Xulio nunca, de No, verdad, eh? porque eu pago a corriente moi caro para abrir a porta. Vamos alá. Vale. A ver, que supoño que darás un son, non? Veña, sí? O bé non vale, porque xa Non? ten Xulio. Pois o primeiro que te saia. Un can, por exemplo. Vale. Ese. Por exemplo, pois cando este, soará o can de Merchi Rodal. Vamos a contar, mentras tanto, cousillas de Galicia, porque acabamos a semana, ou acabar máis ben a semana, facendo e bailando merengue e de listos, eh? Sí, poucas lambetadas son tan ricas e aparentes. Bater claras de ovo a ritmo e meterlle azúcar é escandalosamente doado, claro. Claro que esta é a versión máis sinxela do asunto, e os merengues suizos ou italianos, por exemplo, levan algo máis de chollo. Iso sí,
Tamén debemos lembrar aos franceses, porque sei que foron eles os inventores. Ulala, sí, a primeira receita está escrita en francés nun libro do ano 1692. E xa choveu, Dende aquelas demos abondo á cabeza e temos elaboracións para todos os gustos, acompañando unhas natillas, unha torta de limón ou nun follado, o merengue. É todo un escándalo, pero tamén ao forno queda divino e as pavlovas son tan espectaculares como deliciosas e xunto con froita, chocolate ou a salsa que vos preste, podedes facer unha sobremesa de festa nun vira-vira. Lembrade, probar na casa e contarnos que tal vos quedan. Estaremos, como sempre, 24/7 en A Voltas co Prato. Moi ben. Seguídenos, imos con Xulio Mato. Xulio! Bueno, moi boas. Vamos. Ai, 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 míralo, míralo. Baila así o merengue. Fixaste? Que te pasa? Móvete. Móvete, cañotas. Veña, xa, que sudo. Xulio volveuse Begoña. Que máis? Vou dicir a Begoña. Bueno, mira, ese é o meu. Ese é o meu forno. Ese é o teu forno, E vas a alucinar co que metín e co que vou sacar. Ímolo ver. Xa verás. Ímolo ver, a ver. Mira. A ver. Ala, como Mira, hincharon. que chulada. Hola. Que cousa bonita. Vamos para aquí. Bueno. Sabedes que parece? Parece os chismes que comía Doraemon. Sí, sabes? sí, pode Os ser. que comía Doraemon. Mira, ahora esto vai nos quedar foquiño. Vamos a dar un golpiño despois ca culler. Pap, para romper. E vamos botar aquí o chocolate. E vai ser o soporte para... O sea, que aí dentro vale o encher da crema que estabas facendo con chocolate con avelaza e Efectivamente. nata. Ahora vamos a deixar aquí enfriar. Que refríe. E mentres, Vale. mira, o meu merengue tamén xa está montadiño, vale? O seu merengue é ben máis ruín. Dalle a volta, se te atreves. No, por qué? Por que das a volta? No, a mí no. Pero escoita, está ben, pero é un pouco máis ruín que o de... No, Que o de nada. é menos cantidad, menos azúcar. Mira, xa verás. Vámonos a cambiar. Vamos a botar un poquinho de cacao. Hola. E agora valo E botar. ahora simplemente, no, pero vamos a dar simplemente así un paseo, vale? Porque se non pode che baixar ou... No, baixar non baixa, pero non queremos que se tiña todo de... Queremos que quede en dous cores, vale? Amigo. Entón xa temos así, ves, como medio mesturadiño, e agora con 2 culleres, o que vamos a facer son os nosos bocadiños, xa verás. Valos deixar así, e despois que vas facer? Metelos Despois outros no vamos a forno. meter no forno. No, isto non foron ao forno. No, vas meter isto no forno. Eso, perdón. Mira, xa verás. O merengue hai que cocelo no forno. Vale. Claro, senón, temos aquí uns montadillos e vai nos quedar unha estrutura moi etérea e oca. Moi etérea, dixo. Etérea. E vai facer un chiste moi malo, pero non me deixan. Moi etérea. Unha estrutura moi etérea. Non sei que fai, Merchi, que estaba escoitando aí tucu. Voulle preguntar. A ver, Bueno, eu vou ao forno, Dime. Ti vai ao forno. Que faz logo? Estou facendo o recheo da torta de merengue. Por un lado, vou bater queixo crema con 50 gramos de azúcar moído e un pouquiño de reladura de limón. Queixo crema, azúcar, reladura de limón. E por outro lado, teño unha marmelada aquí de froitos vermellos que para que quede máis diluída voulle botar un pouquiño de zume de laranxa, e máis vai dar un toque moi rico. Ostras, pero xe lle estás metendo moita froita, Gústame moito azúcar, todos con froito. Sí, gústame. E de feito, vou facer contigo a pregunta de concurso. Veña, como se chama a receita que fai hoxe Merchi Rodal? É unha paulova. Paulova. Dice así, ou? Non sei se dirá A ver, Pavlova. chamas así por En unha... ruso, Pavlova. Por unha rusa, creo, Claro, por eso, en ruso. Pavlova. Pavlova. Pero eu creo que se din Paulova pode servir. Vale, 664-4834-9, chamade, temos 50 euriños en xogo, así que, por favor, chamádenos e gañade na televisión dos merengues. Moi ben. Mira, aquí temos a marmelada. Entón, claro, botas o zume e queda máis... máis diluída. Máis líquido, sí, por máis decirlo líquido así. para que sexa despois vaise pola Paulova. Moi ben, a Paulova. Por certo, estades vendo aí as cantidades, e abaixo tedes as cantidades, así que anotade as ben, iso sí, Merchi sempre as vai dicir ben a correctas. Non? Podo intentalo, a ver. No, sempre o dis ben, Venga, xoga, dime as cantidades. 290 gramos de queixo crema. Eran 190, non 290. Primeiro erro. Sigue. Un cuarto de cunca de azúcar moído. Vale. Zume de laranxa. Sí. Reladura de limón. Moi ben. Marmelada. Moi ben. De froitos vermellos, claro. Y ahora, soy del combo.
Xa está. Xa paramos, por favor. Paramos. Imos... Super ben. Nada que ver conmigo. Ten, o sea... Sempre ten algo que Vou dicir. dicir, manda carallo que diga el algo, sobre como se baila neste plató. Non dicimos nada. Bailase mal normalmente. De verdad. Bailase mal. No, pero é que ti eres a persoa que menos pode falar neste plató. Porque eu vou asegurar. Vamos seguir coa cociña, por favor, que é o que lle interesa a xente. Vou batir un pouquiño. Ademais dos cartos. Vas bater? Sí, un pouquiño. Veña, eu reparto cartos. Hola, Paula, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Escoitas ben, Paula, porque están os dous aquí batendo e... Non sei eu. Sí, os escoito. Vale. Paula da Coruña, que tal? Como estás? Moi ben. Bueno, gusta o merengue ou non a ti? Sí, gústame moito o merengue e os postres. Se me tivieses que dicir unha sobremesa, un postre, e que digas ti, isto é o que máis me gusta, cal sería? A tarta de queixo. Buah, esta tarta de queixo Pois é mira, que... con que este queixo, Con ese queixo riquísimo. podes facer. É que a tarta de queixo non é broma. A tarta de queixo hai que saber facela. Sí. Porque teño probado tartas de queixo que son un desastre, tartas Sí. de queixo moi boas, Sí, tes razón. Moi boas. Bueno, Paula, por 50 euriños, como se chama a sobremesa que fai hoxe Merche Rodal? Pauslova. Moi ben. Ata intentou a pronuncia, estuvo moi ben. Bueno, Paula, pois un bico moi grande, xa sabes que cando queiras podes vir ao programa, vale? Grazas a vos. Veña, hasta loguiño. Chao. Vou ahora ao barullo de Xulio Matos. Si, eu usa cortar un pouco de froita, listo, Vamos co barullo de Xulio. Quedaste xusto para ver... Va, por Dios. Veña, merengue. Mira. Hola. Mira. Este non te atreves a poñelo así, No, pero verdad? este non está montado todo, claro. No, home, non. Fastidio. No, pero ese está guai, Pero ese está guai porque este vai ser ese ganás que vamos a está utilizar. guai pa probar, verdad? Dalle, que teño, a ver se teño outra culler. Teño. A ver. Eso é a fantasía de todos os nenos a hora de merenda. Buah. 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 Sí que está bo, Ah, que sí. Mira, pues ahora esto Moi rico, vámoslo meter aquí, Moi nunha rico. manguiña. Eso está moi bo. Dame, que cho recollo, non? Este Moi rico. No, iba a deixala. Que cho recollo, tira, no. Vale, mira, témoslo aquí. Ahora como... Cuidado, que che estás saindo, Sí, por eso vamos a poñer aquí. Vale. Aí para que non salga. Buah, está moi rico, Está moi bo, De Ah, que verdad, sí? está moi Ah, que rico. sí? Sí. Igual Merche queda segunda, que sí? Igual sigue gañando, pero bueno, para que ti non te sintas mal. Está No, moi no me rico, sinto mal, Está no me moi sinto rico, sí, é verdade que Bueno, sí. pues mira, ahora que Entón, teño ahora que- vámonos encher, non? Ahora, vamos a dar o golpiño que che dixen, cada un, pero vou secar ben armaos. Queres que lle deu? No, que... Carallos. Ala, que guai. Que guai, claro, porque por dentro están ocos de todo, Super finiño. O sea, por dentro están super ocos. Te gustaría a Doraemon, Sí, a verdade que sí. Entón, agora, con moito cuidado, o que vamos a facer é, a ver, se analiamos. Porque Xulio Mato ten un peto máxico. É o cociñeiro de Silleda que chegou Mira. aquí. Mira. Mira. Queres probar un? Despois, terá que probar o primeiro a noso convidado. Vale, mira, entón o que vais facer é, mira, en cada un, encima do chocolate vai botar un chisquiño dese sal. Vale. Que vai ser o contraste que vamos ter de doce salgado, que lle vai ir super ben. Queres que faga así, o? Si, así vas moliar, hai que botar un poquinho só. Cañotas. Non me cago nin dentro. Espera, así ou Ahora máis? se perde culpa túa. Así, dúas pedriñas. Sí, dúas pedriñas, que se note simplemente que trisca un pouquiño. Cañotas, Vale. hoxe vas dormir como un campeón, porque traballache a mediodía, traballache montando con Merche aí Moito traballo, as claras. Estou ocupadísimo. Bueno, así que estaba ben o arroz, estaba ben de punto. Estaba moi rico, A verdade é que me quedou moi ben, Sobre Sí. todo porque fixo o Thermomix. Pois ahora... bueno, na Thermomix, Cañotas tamén fixo unha vez unhas lentellas Sí. e acabou alicatando a cociña. Correcto, sí, botouseme todo por fora. Vale, ves? Pero tamén te sacando a cousa do forno, vou ir con ela, vale, Xulio? Vale. A choia, o chisme. Cales non teñen sal? Teñen todos? Moi ben, Teñen todos. moi ben, moi Queda ben. o último, vamos con Merche. A ver, Merche, sacaches iso. Hola! Hagamos. Atención, Fixádemos. Parece... Non sei que parece, Pois é o niño que coceu, aí está, ten o quiño no Ala. medio para poñerlle o queixo crema, as froitas, a mermelada e adornalo que quede precioso. Que pasada. Isto vai estar boísimo. E agora vas botar eso, queixo, as froitiñas... Queixo, Vai ser marmelada, froitas, sí, como o niño donde vai ir os pasariños dentro. Que lle parecerá isto a nosa convidada? Pois espero que lle encante. Pois ímoslo saber, imos falar con María de Ordes. Veña, arrancamos co público do Voltes co Prato. Un aplauso ahora, un aplauso, por favor, cantar armaos. Bueno, isto non vai
fai frío, pero cantar un pouco armaos. A ver, Dime, María, dime. vasme decir hasta probar ou que me vas a decir? Porque ao mellor viches algo agora que diste, ai, pois mira. Son así algo exquisito. Chocolate ou marmelada? Quizás mermelada. De chocolate non son así moito. Xulio vai fatal hoxe, No, crocante ou froitos secos? Vaya por así? Dios. Vaime todo. Vaime todo. Pero dixetes que froitas. Bueno, de frutas son máis. María, Sí, dime. eu non son moito de condicionar o invitado. Nunca fun de Non. condicionar, no. Non, que va. Non son de condicionar o invitado. Pero de momento chache gustando todo o de merche. De momento. De momento. De momento, hai Despois que terá probar. que probar. Despois terei que decidir. Vale. Ti decide libremente, vale? Sí, sí. Que non te inflúa nada, nin o guapo que é Xulio, nin o guapa que é Nada, Merchi, nada, nin a nada. presión que fago eu sobre ti. Nada, nada. Vale? Moi ben, pois veña, imos coa xente do Voltas co Prato, un aplauso para María que está con nosco aquí. Veña, vamos alá. A ver, Galicia. Vos estades comigo, verdad? O sea, queredes que perda dunha vez? Hasta eu. Hasta ti. A ver, como está? Mira, vou sacar do forno, este Vale. botou. Mira que chulos quedaron, Igual que dixo ante Merchi. Fixadevos o merengue que bonito Mira, quedou, está, mira, quero que collas Moi, un moi empeso. bonito, Quero que poña la man Ah, sí? e que collas un empeso para que vexas. Ah, non que- pesa nada. Que non pesa nada. Non pesa nada, Está oco, mira. Ten que quedar Hola. crocante por fora e por dentro que ten que quedar esponxoso. Por dentro ten que ser como unha esponxa, claro. Eso é. Entón, vamos a colocar así. Como ves? A ver, bonitos E agora, están, por riba, Bonitos vamos a están. rematar cun pouquiño de cacao. Volveu-no facer, E damos un Volveu-no toquiño. facer E damos un toquiño. o desgraciado volveu-no E facer, quédanos unha cousa que quero que vexas De que verdad. vexas como está por dentro. Ala. Está, mira, está cremosito. Mira, mira, mira por dentro. ¿Ves? Bueno, Así é como ten que estar. Para, aguanta aí, porque está eso, mire que Pero espectáculo. quero que se vexa o cremoso que está, porque está, Hola. mira, ves? Bueno. Mira, de verdad, vamos a dar un aplauso porque é unha pesadilla de home. É un pesadelo constante. Estou moi contento. E mira que bonito, mira que fantasía. E vamos facer a pregunta de concurso. A ver. Que tres elementos levan os bocadiños de Don Xulio, o gañador de toda a semana, Mato? Mira, masa follada, chocolate e merengue. Masa follada, chocolate e merengue. 664-483-419, vale? Chamade a Voltas co Prato, imos rapidamente con Merchi Rodal. Porque, a ver, Galicia, mira. A ver, ó. Pero que é isto? Que escándalo é este? Que escándalo é este? A ver, algo así... Que animalada, Que animalada, Vamos a dar un aplauso á grandísima Merchi Rodal. E vamos pedir a María de Ordes que se levante e que veña probar. Veña, un aplauso tamén para ela. Vamos alá. María, Como me vou poñer se sobra? como te vas... Non te preocupes que si sobra como eu, Sí. Sí, ponte aí, por favor. Ponte aí ao ladiño. Ponte aquí, aí no medio. Bueno, fixadevos como está Merche aí, traballando coas froitas todas que lle botou, Montaña de frutas. Sí. Está complicado, Buah. Sí, porque en canto que é moi delicado, Claro, sí, claro. en canto se fai hai que comelo. Sí, sí. En canto se Ahí está. monta... Bueno, ben, moi ben. María, vouche pedir que vayas probando, vale? Vai probando de Xulio Mato e, mentras tanto, imos repartir cartiños, imos a Contis. Lidia, que tal? Boa tarde. Boa. Como estás? Ben. A ver, eres larpeira, Lidia, ou non? Sí, xa sei ben, pero agora tengo que comer cos ollos. Claro, dixo que agora ten que comer cos ollos. Bueno, por 50 euros, polo menos vamos a intentar dar cartos para que podes mercar, ainda que sexa. Vamos alá. Moi ben. Que A ver, tres... a ver. Sí, que tres elementos forman os bocadiños de Xulio Mato? Masa follada, merengue, chocolate... E xa está, xa foron tres. Que foron tres. Xa foron tres. Un aplauso para Lidia, que acaba de ganar 50 euriños. No voltas co prato. Que dicías? Ah, pensei que dicía algo. Bueno, un bico grande. Chao. Hasta loguiño, chao. Pensei que nos dixera algo. Pois María de Ordes está aquí probando e ten o remate da semana nas súas mans, máis ben na súa boca, no seu padal.
María de Ordes, despois de probar as dúas receitas, atención a isto que é moi importante na historia deste programa, Quen gaña Importantísimo. o a voltas co prato do día de hoxe? Hoxe vou ayudar a marcha. Merche Rodal rompeu a xira triunfal de Xulio Mato. Aí está. Bueno, señoras e señores, vémonos o luns. O luns imos antes, a 6 menos cuarto, que despois hai debate electoral na televisión de Galicia, así que o luns, por favor, a 6 menos cuarto. Vicos. Chao, chao.